o seguimento da folga é o 100%, únicamente hoxe a mañán hai que lamentar a agresión da policía contra un compañeiro que tuvo a mala sorte de tropezar nun bordillo e bueno, cair a donde eles tiñan o cordón. Por eso acusárono de agresión a la autoridad e levárono detido. En fin, estamos máis ou menos acostumbrados á actitude un pouco provocadora da policía, que neste caso non sabemos a quen sirve. O seguimento da folga é do 100%, en todos os dous días de paro. Incluso hai outras medidas, como son a non facer horas extras os sábados, e tamén aí é do 100%. Está toda a plantilla, desde os encargados hasta a categoría máis baixa, seguindo a folga. E, bueno, a empresa intenta amedrentar vía escritos, intenta vía páxinas enteiras de periódico vender a súa plataforma e dicindo que, bueno, que en realidad o que quere é conservar as condicións económicas dos traballadores, que non quere rebaixar nada, eso sí, os novos que se jodan. As pretensións que temos é conseguir o convenio, parar os pés á empresa no sentido de que a empresa é quen está trazando líneas vermellas e quere precarizar aínda o que ten Pescanova. A empresa fai 12 anos que conseguiu unha nova categoría de entrada para rebaixar salarios e durante estes 12 anos a disculpa que tiña a empresa que era meter esa categoría para contratar personal, hai que decir que non contratou a ninguén e o único que lle serviu foi para que as ETTs lle traballaran máis baratos, porque todas estas ETTs evidentemente veñen por esa categoría de entrada. Entendemos que o que quere facer agora a empresa é exactamente o mesmo e a xente pois non está pola labor. A parte que, bueno, isto xa é máis unha loita polo futuro, non só deles, sino tamén dos que van a vir, que por as propias condicións que teñen. Porque tamén fai 4 anos a empresa pediu paz social debido á situación pola que estaba atravesando Pescanova, situación que provocaron a dirección de Pescanova, como ben sabedes, non as condicións laborais nin económicas da plantilla. A xente respondeu e cando houve que apretarse o cinturón foi a primeira que deu paso frente e apretou o cinturón e agora a empresa págalle desta maneira. Entón, bueno, chegaron ao límite e ao final a empresa non nos deixa máis remedio que manifestarnos así na rúa.